Os comerciantes de Vilagarcía celebraron con moita ilusión a campaña do Día do Pai, unha promoción que viña marcada pola reapertura da hostelería e pola eliminación dos peches perimetrais. Para fomentar as vendas, dende Zona Aberta sortearon un vale de compra valorado en 600 euros entre os seus clientes. Pois a verdad que é bastante grande, todo o mundo, son campañas que funcionan moi ben porque, nestas fechas todo o mundo merca nos comercios un pequeño detalle, a verdad que foi importante a participación, moito máis que digamos que as últimas anteriores de que fixemos, non? Que, tamén estábamos no tema da pandemia, que era moito máis complicado, entón, importante. O afortunado realizou a súa compra na xollería Rapariz. Mercou uns pendentes para agasallar a unha amiga embarazada, pero antes de entregarllos tivo un pequeno contratempo. Deixen a bolsa cos pendentiños na furgoneta miña, quedoume aberta a porta, e un dos cans que teño, pois pola noite fixo un estrago, e como son moi coquetas e teño perras, decidiron comerse os pendentes. Por sorte, e a pesar de ser domingo, dende o establecemento atenderon de novo a Eduardo para mercar outros pendentes. Agora, o premio irá destinado a agasallos para o futuro bebé. Pois mira, venlle estupendo porque este premio vai ser para Sinaí, para que poda comprar no mercado local todas as cousas que ela necesite. Dende a xollería Rapariz mostraron a súa satisfacción porque o premio recaese nun dos seus clientes. Tamén celebraron a realización destas campañas para axudar ao pequeno comercio. Axúdanos moito porque aparte de vir veciños de aquí de Vilagarcía, veñen de outros concellos como Cambados, Rianxo, Boiro, Catoira, de moitos sitios. Vilanova, a verdad que estamos moi agradecidos. Dende Zona Aberta xa pensan nas seguintes datas para realizar máis campañas coas que premiar os seus clientes. A próxima será en maio coincidindo co Día da Nai. Mentres tanto, agardan que a situación sanitaria non empeore e que xunto co bo tempo as vendas aumenten en Semana Santa.